Sampaio desta rúa daqui, non? Sampaio é este, sí, este barrio. Sin embargo, está escrito a castellana, Sampaio. Noutros, ahora non me veñen a cabeza, pero todos os letreiros, todos os cartéis e tal, están escritos a castellana. Sí, pero a xente continúa a falar... Claro, pero cando... Pois, bueno, pois eu supoño que cando os letreiros, pois me parece que se puseron fai 2 anos, o sea que foi no ayuntamiento que o que menos se preocuparon é polo en galego. Pensa que isto pertenece a Castilla. Entonces, pois é máis lógico que este en castellano que en galego. Bueno, aquí, por exemplo, non sei aquí en Ermisinda non, pero en Lubián, pois fai 2 anos entre o Bloque e o Felipe, que é o alcalde e tal, pois que si isto é Galicia, que se non sei que, non sei quanto. Eu, personalmente, veis que estou máis pegado a Galicia que... Por que? Pois porque isto é máis galego que castellano, porque estudiei en Galicia, etc, etc. Pero eso non quere decir que renuncie a ser castellano e a que me parezca que bueno, pues, a maior parte das cousas, pues, se somos castellanos, ten que ser castellano. Outra cousa é que aquí falemos o que falamos. Que ni é castellano, ni a la que se le parece, ni é galego. Pero, se a algo se parece, é o galego, supongo. Sí. É que aquí non é solamente a fala, son as costumbres, o paisaje. Tú ahora vais dando, neste tempo, é todo prácticamente igual, pero veis no Brau, e desde Puebla para aquí, isto xa é outra cousa, desde aí para lá é Castilla, é todo árido, xa non hai colores, sin embargo, para aquí, e as costumbres, pois se te das conta as festas e todas estas que celebramos, pois tei máis de Galicia que a comida, que é o máis importante, pois nos aquí as costumbres gastronómicas pois, son prácticamente galegas. E aquí é toda a base de porco e así é pulpo cojonudo e así é empanada tamén e o sea que é a comida máis típica de Galicia que de aquí o caldo. Sin embargo, pasas de Puebla para lá xa é o cocido. Xa é a sopa, xa é completamente distinto. É dicir, hai unha fronteira ou, bueno, un paso lingüístico e cultural que van xuntos. Sí, claro. Van xuntos. Sí. Sin lugar a duda. En cuanto pasas de Puebla para lá, cambia completamente. Uh-huh. Curioso iso. E este galego que se fala aquí, parecelle que é moi diferente o galego que escoitou na súa xuventude estudando ali en Ourense. É moi distinto, pero é que o que se falaba entonces en Ourense, que te podría decir que estaba castigado, nos no seminario nos castigaban por falar galego. Fíjate o que te estou dicindo. Pero é que o galego que se falaba entonces en Ourense non ten nada que ver co galego que oyes agora a xente que fala na televisión galega. Dices, pero se estas palabras non existían, isto é rebuscado. O galego que falan agora, a mí, por lo menos, me parece un galego rebuscado, un galego cunhas palabras rarísimas que dices, pero cago en tal, si eu me parece que sabía algo de galego e agora isto casi non entendo. É un galego completamente distinto, aparte de que, sabelo tú mellor que eu, que non é o mismo galego que se fala nas rías que co que se fala na ciudad. Pero xa te digo, eu en Ourense, nos en Ourense tiñemos, chamábanlo florón. Florón. O florón. Era un papelito que te daba o cura que estaba con nos todos os días. Ademais dos curas que te daban clase, pois había un que era o perfecto, que era o que andaba todos os días contigo, tocaba o timbre, te levaba a comer, te levaba a rezar, te levaba a misa, te levaba aquí, a outro lado, a estudiar e tal. Bueno, pois pola mañá, o máis gilipollas normalmente da comunidade, pois daban un papelito que era o florón.
E a misión que tiña, ou que levaba o papelito, era cando saíamos ao recreo, ir coa orella posta, a ver quen falaba galego. O que falaba galego, xa te daba o papelito e tiñas que firmar ali. Así que apañaba a mi amiga, apañaba todos os días, encima de ser o único zamorano que había, pois era como apañaban todos os días. O sea, te daban un papelito e a tú ali, José García. E automáticamente me quedaba co papelito. E eu tiña que ir polo recreo buscando outro que estuvera falando galego para meterlo, porque o último, a noite, cando tocaba en silencio, o último que tiña o papelito tiña que ir a donde perfecto, a levar o papelito, terreaba un par de galletas, e xa tiñas a nota de humanidades que le chamaban entonces, xa te jodían. O sea, que te podían suspender en disciplina e en urbanidad por falar o galego no patio. Xa non digamos na sala, na aula. Claro, na aula nada. Todo o mundo con un acento galego impresionante. E a todo o mundo falando castellano. Pero que sistema, que sistema? A Iglesia, que xusto, sabe o mellor que eu, que é a cuna das lenguas, e sobre todo das lenguas que son de alguna forma maltratadas ou perseguidas, que era o caso entonces. Porque, bueno, entonces en Galicia non estaba prohibido falar galego, en general. Sin embargo, en Cataluña, pues, o catalán, pues, hubo épocas en que si te collían falando catalán, pues, te atizaba. En Galicia, que eu sepa, non existiu eso. Pero que sí, aos galegos le daba vergonza falar galego. Eu acórdome, cando eu estaba en Cataluña, xente de aquí, que nos xuntábamos para votar a partida e tal, e eu, bueno, pues, falaba galego. E a decía, mira o Pepín, que cousa máis rara, fala o galego. O sea, como se estuviera cometendo un pecado. E isto do florón non me estou inventando nada, é o que tiñamos nos no seminario de Orense. Que sistema máis cruel. Porque ademais fai o alumno responsable de acusar ao outro. Claro, claro. Que o peor, claro, me parece dese sistema é... Claro, e claro, tú podías decir, bueno, que era o caso algunhas veces. Algunhas veces, a mí me pasou unha vez de non querer buscar outro e quedábame co florón, sabendo que a noite tiña que ir a pasar revista. E se non te daba un par de bofetadas, que te as podía dar, pues, por lo menos unha regañina, e decirte que a nota de disciplina e de urbanidade xa estaba jodida. E efectivamente, un 4.50. Xa te tiñan fastidiado. Pero claro, decías, bueno, pues eu non colaboro nisto, pero claro, tú pensa que eres un crío con 12, 13, 14 anos e o que non queres é ir por ali, o que queres é despachar, que algunhas veces chegaba incluso a aparecer no floro, aparecías dúas veces, collente no primeiro recreo e collente no da tarde. Que eso xa era máis grave. Que maneira de reprimir. Sí, bueno, joder. Quero dicir, porque iso non era un obstáculo pa que se aprendese ben o castellano, non ten unha cousa, non ten que ver. Claro. Non ten que ver ca outra. Pois, nunca recolleras un testimonio tan claro de ese tipo de prácticas. Sí, sí, ¿no? E despois, decir, o resto da vida, salvo cando tiña que dar aula, cando tiña que dar clase, claro, facía en galego. Cos seus pais falaban galego. No, eu aquí, xa te dixe onte, meu pai era o maestro, e meu abuelo era maestro, por parte paterna. Por parte materna, pois eran labradoras. Entón, eu con meus pais, con meus abuelos paternos e con meus tíos paternos, castellano. E co resto, galego. De tal forma,
Pero además eso é, unha, é algo que é mecánico. Eu agora mesmo, agora xa poucos tíos teño, teño un tío, pero imagínate que saio aí ao camiño, está meu tío Jesús, e hai outro señor ou outros dous señores. Eu, cando me dirijo a meu tío Jesús, diríjome en castellano. Cando me dirijo a Manuel, en galego. Meu tío Jesús, cando fala comigo, en castellano. Cando fala con Manuel, en galego. O sea, no mismo grupo, utilizando simultaneamente as dúas falas. É dunha maneira automática. Que automática, claro. Sí, non é algo que teñes que estar pensando. Eu non teño que estar cambiando o chip para... A decir, oh, ahora falo con meu tío Jesús, teño que falar castellano. Non, non. Si falo galego, non me saio galego. Porque estou acostumbrado toda a vida a falar castellano con ele. Sin embargo, con outros, estou toda a vida acostumbrado a falar castellano, o galego lle falo galego. O sea, que é, un, é algo automático. Manéxense, dicir, imagino que a maior parte da poboación hoxendía, tal vez antigamente os máis vellos só coñecesen o galego, pero hoxendía todo o mundo coñece ben sí, os dous idiomas sí, e deféndese perfectamente sí, nun e noutro. Non se non quere dicir que de vez en cuando pues, metas pues, unha palabra... Sí, claro, cando dúas linguas están tan xuntas hai interferencias. Cando estás falando castellano, meter a galega. Porque, sí. Claro, é a máis común. Pero non, a xente deféndese na, das dúas formas. E a xente máis nova, xa, desgraciadamente, moita xente nova na, aquí en Ermisende xa non hai. Non hai, non. Nada, non. Crios non temos ningún. Non hai crios en edad escolar. Xa non hai, xa non queda ningún. Xa non hai ningún. Xa non hai ningún. Entonces, ya hai novos de 20 e tantos anos, tampouco, hai dous ou tres, os do Ramón, os do Ramón me parece que son os únicos, que o Diego debe ter 16 ou 17 e o Víctor 19 ou por aí. E eu preguntar se a xente máis nova fala galego, pero os do Ramón, escoitei, non sei se falan, sí. Se falan. Entón, eu que, porque fixen esta pregunta tamén onte a Ramón, dixen, entón, o futuro da lingua, dixen, no, o problema non é a lingua, o problema é o pueblo en si mismo. Claro. Claro, é unha cuestión demográfica, xa non é unha cuestión de tal. Vamos ver. Falamos un pouco de, bueno, que este galego que se fala é distinto do Dourense, ese galego do Dourense é distinto da Televisión de Galicia. Ainda así, a Televisión de Galicia enténdese cando... Sí, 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 pero xa te digo que según quen este falando aí, locutores normales enténdeos, pero cando saen, sobre todo políticos, dices, pero me cago en día, estos... e a políticos, diferencianos de que familia son. Pola maneira de falar. Con moita diferencia. Cando sai un bloque, nótalo, pero a quilómetros, dices, joder, este non vai falta que diga nada de política, solamente polas palabras que está dicindo, xa... Ese, opinión persoal, pero... Está moi politizada a lingua, moi, sí. En Galicia, non sei aquí, pero en territorio administrativo sí, sí, galego, sí. Digamos, está moi politizado e creo que non lle fixo ningún favor. No, que non lle fixo... Mira, pero é que ainda agora, coa xente maior, eu tampouco entendía, eu algunhas veces pensaba e decía, por que os galegos se avergonzan de falar galego? En Cataluña, posibles a... Que o galego é, bueno, pois é o que é o galego, que é moi emprendedor, centros galegos, eu estuve en Cornellá con centros galegos, iba a salir e tal. Sin embargo, despois fora, pois coa reticencia, cun acento terrible, pero é que agora vais por aquí, por estes pueblos, vais a Berín, sin ir máis longe. Hola, buenos días, unha muller e outra e tal. En castellano, e eu cun acento galego impresionante das dúas, e eu pregunto, digo, pero bueno, por que non falan en galego se si é a lingua
que mellor dominan as dúas. Porque se é que ten un acento terrible de falar o galego en casa a todas as horas. Sin embargo, cando falan coa Pepita e a Juana na calle, están falando en castellano. Por qué? Por qué? Pois, por que será? Pois eu creo que é que o galego considerouse é completamente distinto do catalán. O galego considerouse inferior falando galego. Sin embargo, o catalán disfruta e a presume de falar catalán. E o catalán non é máis bonito que o galego, ni moito menos, ni moito menos. Pois é un idioma exacta, moi parecido, moi parecido. É sí, moitos aspectos. Si, sí, si, sí, aparte os idiomas son idiomas, sí, nin bonitos nin feos, claro. Son para falar e para entenderse. Entón é unha cuestión de falta de autoestima, digamos. Eu creo que si. Sí. Sí. Pois pode ser. Eu creo que si. Sí. Pode ser. Se non os sorbaches, o servo. Fíjate, fíjate como verás, pero isto non é un caso ni a dos, infinidade de casos. Un que se xunta con outro, ou unha... nos homes máis propensos a falar o galego, pero nas mulleres, sobre todo, vais e sintes falando fulana con fulana en castellano e cun acento terrible de galego, que es que dices, si é o que mellor saben fazer, falar o galego, as dúas, porque non falan no seu idioma, pois en castellano. Vais a peluquería, é exactamente igual. A mellor é algo que me parece a miña non é, eu creo que sí. No, algo ten que haber, os datos demostran que cada vez hai menos xente que fala. Claro, pero é que agora nas ciudades en Galicia, que a mí me gusta moito ir a Galicia, por todo o que dixemos e por moitas máis cousas, pois vais vendo a rotulación dos establecimentos e prácticamente os que veis en galego son os oficiales. Sí. A peluquería pon peluquería, a carnicería pon carnicería, a gestora de non sei que en castellano. Cando veis algo en galego, ministerio de non sei que. Sí, sí. O sea, que é o que a política obliga. E a política obliga porque obligan os políticos. E os políticos obligan porque hai algúis que obligan e os demais deixan ir. Porque eso está clarísimo. Está clarísimo que, claro, cuando falas tens que defender o idioma, tens que decir que tal, temos que facelo en eso, e bueno, pues é así, pero o que o podo facer como le dé a gana, en castellano. Casi sempre, sí. Si non te fijestes, fíjate. Casi sempre, sí, sí. Fíjate en Coruña, por exemplo, en Pontevedra, vais vendo polas calles, peluquería, coño, rata. Un letreiro en galego, oficial. Case sempre, sí, hai algunha excepción. Poucas. Pero en xeral o que é a vida comercial e tal, é en castellano. Alguna vez ao mellor encontres algún bar que te pon o nombre en galego porque é o que le... o bar, o peneira, sí, por exemplo. Sí, o afilador. Pero é... non porque o queiran por galego, sino porque o nombre, o nombre que le quixeron por, e é galego. Pero se non, non o puñan así. Entón que vai pasar? Que pensa que vai pasar co idioma nese caso? Aquí e ali? No, o idioma, mira, o idioma aquí, por exemplo, é algo que está tan enraizado que que non o vaña a prohibir, pero se o prohibiran, ainda se arraizaría máis, porque por instinto, o home, por instinto, cando te prohíben as cousas, é cando máis te gusta e é cando máis o faz. O sea, que non te vaña a prohibir, pero se te prohibiran, sería peor. Eu, por exemplo, en Cataluña, bueno, pues intentaron, coa inmersión, conseguir que os rapaces na clase xa é o que dice o profesor. Pero despois, cando saes ao recreo, intentar que falaran en catalán. E non o conseguiron, pero durante moitos anos eu vim dali e non foron capaces de conseguirlo. Por qué? Porque o 90% dos rapaces que tiñamos nos en clase
eran fillos de andaluces e a catalais, e a castellanos, castellanos e a galegos. Por exemplo, en Cornellá, pois é un pueblo que tiña 2 ou 3 mil habitantes, e despois do golpe ao Porrazo, a finales dos 60, pois con 11 mil habitantes. Bueno, pois eu, claro, eu ali luchei daquela maneira, porque nunca fui dos lanzados, nin de, pero neguei-me a invasión e a fazer por un montón de cosas. Entre outras cosas, porque eu me vía como un maestro xa velho, e viñan aquelas tías, a maior parte delas, sin asear, co macuto colgando, cunhas greñas, cunhas camperas hasta aquí, e encima suspendían algún compañero meu, pero encima de que te levan aí a forcia, é que vais fazendo un esforzo, porque xa tens 30 tantos anos, xa pasas de estudiar, xa pasou esa historia, e encima que te suspenden en catalán, agradeu un morcillo. Bueno, pois o que te estaba dicindo, non conseguiron que os críos no recreo faleran o catalán. E é por qué? Pois porque en casa a lengua materna é o castellano. Si eran andaluces, pois o andaluz, que non ten nada que ver co que se fala en Zamora, pero é castellano. E o castellano de Zamora, que non ten nada que ver co que se fala en Orense, pero é castellano. E é a lengua que teis en casa e é a lengua que falas. E como no colegio, pois falas co Pepito e co Juanito, que son veciños e que son tamén andaluces, ou proceden de andaluces ou tal, pois imposible, por moito que le digas ao rapaz, oye, que estamos en Cataluña e que hai que hablar catalán. No, pois no. Xa falamos en clase porque a señorita fala en catalán, pois hai que falar en catalán. Ya non sei se o conseguirían agora, porque ali era a pasos agigantados. Pero eu estou casi seguro que ainda non o conseguir. E se trataron ou tratan de forzar a situación, non? Sí. Bueno, hai é o que di, que hai moitos, sobre todo na zona industrial e tal, máis da metade, non máis da metade, non sei, pero vendas de fora. Por fin, eu en clase miña facía casi todos os anos, e agora mesmo pois falo un pouco de memoria, pero o 92, 93, 95% de castellano parlantes e os demais, pois xa catalais, pero catalais que non, que tamén máis castellano que catalán, catalán porque o pai ou a mãe era catalán e tal, pero pero de desenvolverse co catalán, pero que a lengua habitual a castellana. Está ben. E con respecto á zona, esta zona de aquí, que tal se entende o portugués? Cando falan entre sí, hai problemas de comprensión ou...? Supoño que isto é moi particular. Eu, en concreto, vou moito a Portugal. Vou moito a Portugal. Con Ramón, pois vamos aos berros, vamos ás naruxas, vamos ás feiras, vamos ás festas. E, bueno, hai un trato. O portugués que se fala nesta zona non é o portugués que se fala no Algarve. É o mesmo que o que estamos falando do galego. O sea, aí falan un portugués moi parecido ao noso galego e a noso un galego moi parecido ao portugués deles. Por tanto, eu personalmente decir que non os entendo non o podo decir, pero tamén o que se dice algunhas veces, entendo todo, no, porque claro, hai moitos nombres sobre todo que son completamente distintos, o sea que bueno, pues non é... Eu non teño problemas, eu vou aí e non deixo de comer ou de entenderme cunhos e cos outros por non entender o que me dicen eles e eles o que le digo eu. Eu creo que é unha relación moi mutua, de aquí para lá e de lá para cá. É máis,
A mí me gusta, cuando voy a Portugal, chapurrear o portugués, y a veces cuando vengo aquí, gusta chapurrear o galego. O sea que un... Adaptan un poquillo, sí, sí, que son lenguas próximas, pero claro, bueno, adaptan claro, un poquillo aquellas palabritas que son, claro, que se sabe que son distintas. Claro. Y si algún vocablo no entiendes, pues dices que ya, ya le das vuelta, como los idiomas tienen esa ventaja, que puedes dar un rodeo y ya vas por otro camino y ya llegas al mismo sitio, pues... Efectivamente. Entonces hay una convivencia y una comunicación fluida, sí, en general, digamos, sí, ¿no? Sí. También. ¿Ese portugués que se fala aquí es más próximo do galego de Ermisende que o portugués que se fala en Braga o en Porto? Sí, sí, sí. Claro. É unha cuestión xeográfica. Enténdese, hai dicir, hai algunha variedade de galego, pues non sei, os da costa ou tal, que sexa máis difícil de comprender que este portugués de aquí? Quizás, eu aí quizás non... Claro, te estou falando desde a perspectiva miña. Que bueno, pues tuve moita relación con Galicia, pero que sí custa según a quen entender o galego, que algunhas veces sinte, sobre todo nos medios, eso sí é verdade. Entre as persoas, que iso é algo que me quedou antes por preguntar, entre os máis novos e os máis vellos aquí en Ermesende, ou Teixeira ou San Ciprián, hai diferencias na maneira de falar? Ou todo o mundo... Non, eu creo que máis ou menos, pois, é algo que se vai... Non é o mesmo galego que falamos aquí co que fala na Teixeira. Mira, que está a 4 km, ou a 3. Sí, por aí. Pois non é o mesmo. Non é o mesmo. É que incluso nos vocábulos, nos nombres, pois hai nombres que son distintos. O sea, que hai... En cada pueblo, pois, hai algún... En general, pois é exactamente igual, pero alguna cosica que non. É tamén distinto Castromil, por exemplo, que estábamos falando. Castromil xa te dixe outro, é completamente distinto. Pero é que na Teixeira usan o ya e nos decimos xa. Eles dicen ya. Ya fui. Ya fui. E nos decimos xa fui. E hai alguna outra cosa. E din, por exemplo, xente, en vez de xente? Ou só es... No, dicen xente. Dicen xente. Si, sí, sí, a X, a X, saben a utilizar, pero por exemplo, ya... En ese caso concreto. En ese caso concreto. É curioso, sí. Non sei se terei tempo, porque teño que discriminar. Teño só, bueno, unha semana para facer cada zona. Pero se tuviera tempo, pasaba por ali, pola Teixeira, a ver... Por menos a poñer un pouco a orella, a ver como é a fala. Moi ben. Xa, para acabar, coa familia que quedamos en que, dependendo de cada quen, fala castellano, claro, fala, sí, cos fillos... Aquí no pueblo, a gran maioría, da miña niñez e hasta ahora. Uh-huh. Que pasa é que, claro, coa revolución industrial cambiou todo. Claro, tú imagínate, hasta os anos casi 60, pois estábamos aquí, había dúas escuelas, de rapaces e de rapazas, estábamos 30 e tantos ou 40 e tantos nun lado e no outro, casábamos aquí, coas de aquí e os de aquí, coas de aquí, veo a revolución industrial, empezou a salir para Barcelona, para Vascongadas e para Madrid, e agora, pois, aquí no mes de agosto, pois, ven a fulana que é de aquí, co outro que é de Almería, e outro que é de Almería, coa, o sea, que xa, e aclaro, esas parexas, xa o lógico é que a lengua que ten é o castellano, por tanto, o galego, pois, practican aquí, pero xa os fillos xa menos. Algúns incluso non o saben. Outros sí, gústale, porque seu pai ou súa mãe
pues en alguna reunión o cuando se ve con los del pueblo en Barcelona o en Vascongadas, falamos galego y a gusto, y a ven aquí, pero a falarse el castellano. O sea que cada vez, pero aquí a gente de aquí, o galego, falamos siempre. A excepciones, pues a excepciones, por ejemplo, a miña, con de parte de mi padre. ¿Y con sus hijos? Yo con miña filla, pues castellano. Uh-huh. Y sin embargo, a ella gustale o galego, y a cuando me siento falar galego, pues gustale. Y cuando, ya saben, digo, cuando ve que fala algo de portugués y tal, digo, papá, eres un políglota. Carai. Pues muy bien, yo creo que se fijemos una buena entrevista, yo hablamos un poquito de todo. No sé si te servirá, no sé si te servirá de mucho, pero. Sí, que, sí.